É un texto que me fai pensar que os lugares polos que pasamos ou as cidades non son importantes polo que vivimos nelas, senón sobre todo por aquelas cousas que nos fan pensar, que nos amosa, que cousas nos amosan de nos mesmas e das persoas que nos precederon e os camiños polos que nos levan e na que nos non queiramos ir por eles. Hai lugares que non nos coñecen de nada, pero son capaces de falarnos mellor que a ninguén dos nosos propios corpos, das nosas propias casas e dos propios lugares dos que vimos. Así que con isto despídome. Pero como falarche dos monstros que arman esta terra, de todos os mortos que viñeron despois de ti, como se de feito todo o mundo pasaba unha vez por aquí, mesmo eu, das mulleres, dos homes que deixaron aquí os cadáveres prematuros dos seus fillos, os seus versos, os seus anos de mocidade, a esperanza de construir un mundo mellor. Baixo terra, soños e dores, baixo terra, soños e dores, baixo terra, abandonos e amantes, baixo terra, as contradicións, as loitas, a vida. Como falarche dos mortos que procuro en cada recanto, en cada pedra que semella ruína, mas na verdade é a marca sucesiva dos mortos que nos lembran que esta é unha cidade de ausencias, que se repiten como o repique dunha campá, cunha cadencia rítmica. A cada paso, o ritmo da ausencia, as moreas de mortos bloqueando os arcos e os cruces entre rúas, miles de ollos que fican para nós desde os vértices da historia, preguntándonos que é o que lle ofrecemos á cidade, que é o que deixaremos de nos nela, cal é a nosa grandeza e cal a miseria. Pero deixa que che fale das ausencias e das presenzas na pedra, a marca gastada da auga, a finitude desde a que falo, esta pequenez, esta insignificancia, esta seguridade de ter os pés gravados no chan e os ollos no ceo, este ter nome, mas non recoñecer o son que pronuncia ese nome, esta necesidade de amar desde a morte, de proxectar desde a morte, de deixarse ir co vento que nos leva ata a morte. Deixa que che conte o xeito no que amo os mortos desta cidade. Déixame que che fale dos lugares deses mortos, dos lugares da vida, da terra que pisaron, das aves que cruzaron o seu ceo e o viño e a auga que mollaron as súas bocas secas. Déixame falarche dos mortos que arman esta cidade, da que din que é eterna, que che fale eu que estou de paso, a ti, que hai tanto que non estás. Moitas grazas.